Imos ver o que aconteceu en Europa durante o século XVII. O primeiro que debemos saber é que este século foi unha época de crise tanto demográfica como económica como social en toda Europa. Continuaremos despois vendo o que aconteceu coa monarquía hispánica, a súa decadencia e como outros países se converten en potencias en Europa. Deixaremos para un próximo vídeo o estudo da cultura do barroco. Como vos dicía, no século XVII, Europa sufriu unha crise tanto demográfica como económica como social. O crecemento da poboación freouse en gran parte de Europa debido ao aumento da mortalidade, debido, sobre todo, ás malas colleitas que provocaron grandes fames, as guerras nas que morría a poboación e as epidemias de peste, tifo ou cólera que se cebaban nunha poboación mal alimentada. Por outra banda, tamén contribuín a esta crise demográfica as migracións forzadas de poboación, nas que cabe destacar a expulsión de protestantes en Francia ou a de moriscos en España. Tamén hai migracións voluntarias, como o desplazamento de persoas cara ás colonias de América. Produciuse tamén unha crise económica que afectou a agricultura, a artesanía e o comercio. Na agricultura, porque se produciu un esgotamento das terras, que non producen os alimentos suficientes debido a frecuentes xeadas, a épocas de abundantes chuvias, que alternan con épocas de sequía, que fan que moitas colleitas se perdan. Aínda así, a demanda de produtos agrícolas foi menor, debido ao que decíamos antes do descenso da poboación, polo que os prezos baixaron, e iso vai a provocar a ruína de moitos agricultores. Esta crise agraria trasládase tamén á artesanía e ao comercio, debido ao descenso da demanda de produtos e ao aumento de impostos. Como podemos imaginar, a crise demográfica e a crise económica van a provocar unha crise social. Os gastos militares e os luxos da corte fixeron que os estados tuveran que aumentar os seus impostos. A nobreza viu diminuir os seus ingresos tamén e aumenta os impostos ao campesinado, que se empobrece, e tivo que vender as súas terras para pagar as débedas. Ao mesmo tempo, a poboación urbana tamén se vai empobrecer debido ao aumento de impostos e á crise dos gremios. Todo isto provocou numerosas revoltas, tanto no campo como nas cidades. Unha vez analizada a situación demográfica, económica e social no século XVII, imos centrarnos na política, polo que imos a estudar de forma breve cales foron as características da monarquía hispánica neste século, no que reinan tres monarcas débiles, Felipe III, Felipe IV e Carlos II, que deixaron en mans dos seus validos as tarefas de goberno. Os validos eran homes de confianza do rei. Felipe III reinou en España entre 1598 e 1621. Como vos dicía antes, puxo os asuntos de Estado en mans de validos. O máis importante deles foi o Duque de Lerma, que tivo que xestionar a crise financiera provocada polas débedas dos reinados anteriores. Negociou acordos de paz con Inglaterra e coas Provincias Unidas e ordenou a expulsión dos mouriscos, o que significou a ruína de moitas rexións que quedaron prácticamente despoboadas. Despois da morte de Felipe III, reinou o seu fillo Felipe IV, entre os anos 1621 e 1665. O seu valido máis importante foi o conde duque de Olivares, que reanudou as guerras porque quería restablecer a hexemonía española en Europa. Durante o seu mandato, España involucrouse na Guerra dos 30 anos. España foi derrotada e asinou o Tratado de Westfalia, no que recoñeceu a independencia das Provincias Unidas. Por outra banda, tivo que facer frente á rebelión en Cataluña e Portugal, que non querían participar da formación e financiación dun exército permanente. Portugal conseguiu a independencia. Carlos II accede ao trono en 1665, con 4 anos, e é súa nai quen asumiu a rexencia hasta que cumpliu 14, no que foi declarado maior de idade.
Era unha persoa mental e físicamente enferma, polo que súa nai e distintos maridos dirixiron o goberno. Carlos II non tuvo descendentes e nomeou como sucesor ao trono español a Felipe de Borbón. Cando morre no ano 1700 produciuse un desencontro entre o arquiduque Carlos de Austria e Felipe de Borbón, xa que os dous consideraban que tiñan dereito ao trono de España. Orixinouse entón unha guerra de sucesión, na que interviñeron varios países europeos, partidarios dun ou doutro adversario. A guerra rematou coa vitoria de Felipe de Borbón, e con el instaurouse en España a dinastía dos Borbóns. Esta decadencia e perda de hexemonía de España en Europa vai a permitir que outros países adquiran maior importancia. Así, Francia vai a converterse na nova potencia hexemónica de Europa e Inglaterra e as Provincias Unidas vanse a converter nas dúas maiores potencias comerciais, en detrimento, lóxicamente, de España e Portugal. En Francia temos que destacar o reinado de Luís XIV, que accedeu ao trono en 1643 con só 4 anos de idade, e que vai ser o rei máis lonxevo da historia, reinando durante máis de 72 anos ata o ano 1715. Luís XIV inaugurou unha monarquía absoluta, xa que concentraba na súa persona todos os poderes do Estado. Só respondía dos seus actos ante Deus, do que consideraba que recibía o poder e era o seu representante na terra. Coñecido como Rei Sol, converteuse no modelo de monarca absoluto, ao que imitaron outros reis e raíñas. E con este breve achegamento á figura de Luís XIV, damos por rematado este vídeo. Como vos dicía no inicio, no próximo faremos un percorrido pola cultura do barroco, unha etapa cultural que abrangue o século XVII e boa parte do século XVIII en Europa. Vémonos no seguinte vídeo.